Señor González Mariñas, ¿usted estaría contento con que a situación se mantivese, como dicía Nacho, tal e como está? Non, eu decía que hai que dar un golpe de timón importante. Legislativamente tamén, estatutariamente tamén, aparte de todas estas cousas de facer o idioma agradable, non constituir un problema, non impoñer, pero o fío destas palabras de Raúl, eu diría que nós estamos plenamente de acordo en equiparar por completo o galego e o español a efectos de dereitos e deberes. Si hai deber de coñecer o español na Galiza, parece antinatural que non haxa o deber de coñecer o galego na Galiza. Se estamos por esa equiparación, pois fagámoslo así, porque ademais non é inocua esta inclusión no estatuto. Hai que recordar que, en efecto, falaba Rosa desto de que a lei de normalización do ano 83 xa tiña isto. Pero non esquenzamos tampouco que foi recorrida de inconstitucionalidade e que se quitou eso, cousa que non fixo o goberno central daquela con Cataluña. Esa prescripción foi a que permitiu o plan de inversión lingüística en Cataluña. Por tanto, as leis non son inocentes, as expresións, cando están por algo, teñen un contido político. Pero o problema eu penso que non é que non se coñeza o galego. O galego sí que se coñece, a xente nova sabe galego nas escolas. Outra cousa é que non o empregue. Pero ese coñecemento que se lle presupón que hai que defender, sí que se sabe. Haberá que ir a outra raíz do problema. Se ti coñeces algo e non o empregas, por que non o empregas? Pero penso que a educación está sobre... Se realmente hai nenos que non coñecen o galego, é un problema educativo dunha magnitude importante que habería que meterlle man de alguna maneira. Pero por que non se emprega, non porque non se coñeza? Que diferente? Bueno, estábamos falando solo de unha parte, é dicir, un problema que era cuantitativo. O feito de que un grupo de idade, que en este caso son os máis mozos, non o utilicen habitualmente o galego, pero se o miramos en grado de conocimiento é superior a calquera outra etapa histórica. E se o miramos cualitativamente, o emprego sobre todo do galego é moi superior ao que se empregaba antes en determinados ámbitos, é dicir, no ámbito da administración, pois é habitual o uso do galego entre o administrado e o administrador. O mismo no eido, pois, da educación. En outros eidos no que non se utilizaba unha sola palabra en galego, como podía ser o da xustiza ou outras administracións, incluso dependentes do Estado, está prácticamente generalizado. É dicir, o ciudadano debe ter tamén ese dereito a que a administración se lle dirixe a él no seu idioma propio. Ben, os límites, eu creo que os límites fora do debate político están no propio informe do Consello Consultivo, que dixo que con criterio xeral non podía generalizarse o deber pois de conocer ou utilizar o galego, é dicir, e sobre todo cando queremos no mundo da universidade ou no mundo pois da ciencia, etcétera, etcétera, se queremos atraer aquí profesores universitarios, evidentemente eu creo que é compatible o poder traer xente que non utiliza o noso idioma co dereito que teñen o ciudadano a que se lle podan expresar as institucións en galego. Falaban vostedes de leis, actualmente, dende 1995, un terzo das asignaturas de educación primaria e secundaria ten que se impartir en galego, pero esa lei non se está cumprindo. Imos escoitar o presidente da Mesa pola Normalización Lingüística como falaba deste incumprimento. Temos que recordar que o Consello de Europa lle tirou das orellas con forza ao Estado español polo incumprimento dos tratados internacionais sobre lingua no referido ao ensino. Nestes momentos, para o curso que ven, continúa sen garantirse nin tan sequera que a metade da docencia sexa en galego. Non se está cumprindo a lei. Rosa. Con respecto ao que decía antes Raúl, que eu evidentemente non lle vou dicir a ninguén en que lingua ten que falar, porque non. Agora, tampouco estou disposta a que ninguén me diga en que teño que falar en Galicia. E actualmente, pese a que se deron pasos, e é certo, en moitos ámbitos, ámbito da xustiza, e sabemos todos que en outros ámbitos, por exemplo, na escola, actualmente os nenos que van á gardería inmediatamente empezan a falar en castelán, e moitos nenos que se escolarizan, que eran monolingües en galego, empezan a falar exclusivamente en castelán. Entón, eu non lle vou a dicir a ninguén en que lingua ten que falar. Agora, eu non quero tampouco que no meu país se me diga en que lingua teño que falar para facer determinadas cousas da miña vida, como pode ser o testamento, como pode ser unha compravenda, ou como pode ser calquera cousa. Aí sí que non, por eso creo que non, pese a que no ámbito legislativo haxa moitas cousas recollidas, creo que non estamos aínda no momento de afirmar que estamos nun momento de igualdade, porque creo que esa igualdade non é certa, e todos lo sabemos que na nosa vida diaria nos acontecen cousas nas que non podemos desenvolver a nosa vida habitual en galego, non? Sí, Raúl, estás... Bueno, falabas ti antes da lei, a lei non se está cumprindo, a lei actual... No que di ela, vamos a ver, no fondo estou de acordo. Eu que estou defendendo aquí que cada un fale no que lle pete, basicamente.
Entón, que os dereitos dos galego-falantes e dos castelán-falantes estén no mesmo nivel, porque é unha realidade que en Galicia, se hai un 63% de galegos que falan galego, hai un 37% que falamos español. Non veo que... Agora mesmo o compromiso da Consellería de Educación é que esa porcentaxe dese terzo do que falábamos antes das asignaturas en educación primaria e secundaria suba ao 50%. É unha porcentaxe suficiente cando se vai cumprir isto? É unha porcentaxe que, polo que se estaba apuntando aquí, e eu creo que de xeito moi acertado, precisamente incide nas dificultades que hai aínda en determinados ámbitos, que tamén no ensino. Pero se non se cumplía a lei anterior, como se vai facer con esta? Vamos a ver, non se cumplía a lei anterior e Rosa facía unha mención expresa o que era a educación infantil, se eu non a entendín mal, de 0 a 3 anos, e teríamos que ver cantos colexios en toda a etapa de Fraga Iribarne, 16 anos de goberno do Partido Popular, había moi poucos centros nos cales unha persoa pudera escolarizar en galego o seu fillo ou filla. Bueno, entre outras cousas tamén, porque non se garantía dentro do ensino público iso que teóricamente, é dicir, unha cuestión é o que está recollido por lei e outra é como se implementan as accións. Polo feito ese, precisamente, estou moi de acordo con que apuntaba Rosa, en que sentido? No sentido de que non temos unha dificultade legal. Eu creo que o que haxa que facer ao respecto do Estatuto de Autonomía, da reforma e de como se trate o galego, se fará coa mesma armonía que se veñen facendo leis como a Lei de Normalización Lingüística ou o propio Plan Xeral de Normalización Lingüística. Agora ben, ese plan recolle medidas que hai que implementar e esas medidas van precisamente a toparse con que? Cas dificultades que nos atopamos. Falábase da xustiza, pero falamos tamén das garderías. De que estamos a falar? De que non temos plenamente normalizada unha situación lingüística, é dicir, plenamente normalizada. Agora, non temos un conflito, é dicir, non existe un conflito de que a xente se pelee por si alguén se expresa en galego ou en castelán. Eso é diferente a que poñamos en valor a nosa lingua, que é un patrimonio, e que fagamos que se normalice en todos os ámbitos, que eu creo que cara o que se vai, e ademais cara o que o goberno galego vai a ir, non? Decía o señor Laje que o goberno Fraga non fora quen, digamos, de dar satisfacción a todos eses pais ou nenos de 0 a 3 anos de que nas guarderías pois se lle falara en galego. Eu creo que non é así, pero o gran problema que tiñan os pais antes de que viñera Fraga Iribarne é que non había guarderías. Ese era o primer problema, é dicir, hoxe en día hai 20.000 plazas que non había en aquel momento, polo tanto, douselle a satisfacción a esa necesidade que había. E dito eso, eu volvo a repetir que eu creo que precisamente un dos grandes, digamos, motivos de fricción entre as dúas partes que conforman o goberno foi a política lingüística. Se nos di que non hai problema, sin embargo, foi o alto cargo que máis tardou en designarse. Hai, desde o noso punto de vista, parece que dúas políticas... de política lingüística. Efectivamente, pero é que parece que hai incluso dúas políticas lingüísticas diferentes, a que se fai desde a Dirección Xeral de Xuventude e a que se fai desde a propia Dirección Xeral de Política Lingüística. Entonces, eu creo que ese que foi un gran pacto social entre todas as forzas políticas galegas está recollido en ese plano xeral con máis de 450 medidas, e o que hai que facer é leválas á práctica e se hai algunha distorsión, pois chegar a ese mismo consenso na actualidade. Polo noso grupo, Nacho, que querías saber un pouco, unha vez que se aborde como mellorar esa situación, como se vai abordar o problema de educar os educadores, porque o problema non son os rapaces. Están preparados os profesores. Os educadores son víctimas dun sistema, educáronse, eu, a xente da miña xeración, da nosa xeración, educámonos nun sistema onde aprendemos o castelán ou aprendemos o galego segundo onde nacemos. Eu que nacín en Vigo, estudiei mayoritariamente en castelán, a xente que nace nas vilas estudiou en galego. Como se nos educa a nós para que nos transmitamos agora? Como se fai eso? O mellor, o mal xa está feito. Entón, hai que procurar ver como se equilibra ou como se manteñen eses datos, como se fai todo o posible polo galego, pero tendo en conta que o mal está feito. Eu penso que os educadores, o mal ou o ben, para quen defenda máis o castelán que o galego, eu non o defendo, está feito.